Penélope. Un paso adiante y outro atrás, Galiza. E a tea dos teus soños non se move. A esperanza nos teus ollos espreguiza. Aran os bois e chove. Un bruar de navíos moi lonxanos chestrolle o sono mol como unha uva. Por ti envolves tensabas de milanos e en sonos volves escoita a chuva. Traguerán os camiños algún día a xente que levaron. Deus eu mesmo, suco vai, suco ben, Xesús María, e toda cousa de pagar seu desmo. Desorballando os prados como sono, o tempo vai de parga a pastoriza. Vais enterrando, suco a suco, outono, un paso adiante e outro atrás, Galiza. Porque penso que cadra moi ben co tempo que estamos vendo, vivindo, de tanta oscuridade, de tanta crise, porque penso que, ainda que é un treito así oscuro, a fin gaña a luz, non? E a fin imos superar esta crise, porque outro mundo é posible, con máis beleza, como nos canta o poeta. A noite é necesaria. Hai homes cheos de sombra, homes a contraluz, que che fan ver a Deus como unha mar de luz. A noite é necesaria para que ti poidas ver sobre o medo e o mal as estrelas arder. Como abrasas. Poeta ou non, eu cantaría as cousas que na soleira de mí mesmo agardan. Alumarei con fachas de palabras, ancho erdo meu, o mundo que me deron. E aí están, como brasas contra a noite, as bellas cousas cheas de destinos. Ollos que piden de famentos nenos, ollos que esperan dun adolescente. Galicia en min, meu Deus, pan que me deron, leite centeo e soño e luz de aurora, longa rúa da mar, fogar da terra, e esta cruz que nos mide de alto a baixo. Con este alento eu lles darei as cousas o drama cheo que lles nega a vida. Dareilles rostos pa que se conozan, palabras lles darei para que se entendan. Está no epígrafe de Noite, por coñer este o contraste, porque ele é un poeta, a súa alma está contida nos contrastes. No poema de A Noite aparece como último deles, aparece o verme e a estrela. Esta sede infinita de pureza absoluta, esta sede de xustiza que nos queima, esta sede de beleza, baixa as alas de pedra da preguiza e apaga do pecado en cada esquina e a erviña sobre a foia e a ruína. Esta sede de luz, mentras o vento da morte zúa de arredor das cousas que están no noso corazón. Cincento sopro que arrinca os días, queima as chousas máis íntimas e barreas como agua. A luz do mundo é a que arde nunha bagua. Esvaerme no aire que ti vas beber, ser teu rastro, ser teu eco perdido e quase non ser. Como contraste e como esperanza, no epígrafe Luz, ten este poema precioso, pequeniño, pero é dunha densidade impresionante, esmeralda. Erva pequerrechiña que con medo sorriso ao sol que vai nacendo e morrendo en ti. Por que de ser pequena te me avergonzas ti? O universo sería máis pequeno sin ti. Cortina. Diante el unha muller, doce feitura, e un fillo criado, única victoria. Tras del fragas zuando paus loucura e mozas como as rosas, longa historia. Ei, farruco da rolda, dame lume. Terma aínda da luz que entre nos arde, pro non. Non tento máis que pedra e fume, e en toda cousa se meteu a tarde. Nesa tarde cargada de lorvagas, veu o silencio, xa tras delas fragas, perdidas como ovellas a zuar. Tras del o fillo, a casa e a muller, morreu. Os bois volveron a pacer, e troalarado, e traloarado, as pegas a brincar.